Moi boas! Hoxe vou vos a facer unha reseña deste libro titulado Memorias dun neno labrego, escrito por Xosé Neira Vilas, un escritor da nosa vila. O seu personaxe principal é Balbino, un cativo da aldea. A vida na aldea antes era moi diferente agora, nin sequera podemos decir que era semellante. No libro fálanse de diferentes temas tabúes, como rebelarse contra a religión ou outros temas, dos que Balbino, dalgunha maneira, se libera. Ademais, ábrenos o seu corazón contándonos os seus namoramentos e as súas preocupacións. En algo que recalca moito sempre é no seu soño. Ir ás Américas, que sería seguir os pasos do seu irmá e do seu mellor amigo, pese a que os seus pais non lle deixasen. A min este libro encantoume e marcoume dende o primeiro momento. Sempre levarei no meu corazón a primeira pasaxe de Balbino, un rapaz da aldea, coma quen di un ninguén. Plasma a perfección o desprezo que sofrían os aldeáns. Espero que vos servira de algo esta reseña e que vos animedes a ler este libro, porque de verdade merece a pena.